sin facer, non tiña cartas para comprar unha cámara, hasta que eu tenho con a cámara de por menos cartos, e xa teñen que ir máis a fotografía máis. Foi autodidacta ou aprendeu en algún centro especializado? Aprendi un pouco autodidácticamente, e depois prepareime máis profesionalmente en Madrid, na Escola Profesional de Fotografía, onde as clases daban xente que andaban nas guerras, reporteros fotográficos das guerras, e iso, que é totalmente diferentes. Que características debe ter unha boa foto? Unha boa foto, un bon ollo para ver. O sea, dicimos, non para ver eu, non o que va a sacar. Un bon ollo significa que se tives aquelo, por exemplo, un buen error, aquilo, a mellor, os compañeros ven outra cousa, pero se ti aquilo, a mellor, ves algo que a ti te interesa, o que te interesa é que reflexar. Non te interesa os demais, se interesa que saquen eles. Unha boa foto, a tapas ou buscas? Vale, non se separa, ou buscar. A mí gusta tamén as que a todo, non as que busco. As que busco son fotos que están preparadas xa. Que temas preferís retratar? Mira, vamos a ver, gustame moito que son os corpos humanos, as caras das persoas que reflexan realmente a vivencia das vidas. E con respecto a fotos dos nenos pequenos é a foto máis complicada que existe. O neno pequeno non está quieto nunca. Entón, pero é moi bonita. Pois, sobre todo, a fotografía en blanco e negro, a min é a máis bonita, e sobre todo sobre, vamos a ver, a indicación de ser de menores, a fotografía de todos desnudos, non desnudos, digamos, de eso que se ven nas películas, desnudos, que é unha fotografía, simplemente. É moi bonito, sobre todo, o corpo de muller e a fotografía en blanco e negro é moi bonito. Cal foi a súa primeira cámara e cal nos recomendaría agora? Cal foi a súa primeira cámara e cal nos recomendaría agora? Vamos a ver, o normal es que non se falen de marcas, porque serían comerciales. Hai moito, vamos a ver, vos, se vedes aos periodistas que todos teñen un tipo de marca, que Canon, que non se llama Canon por outras marcas, non outras que Canon, simplemente porque Canon ten un acordo con a Asociación de Prensa de España en onde lle rebaixa o 50% os costes dos produtos, entón os utilizan Canon. A mí, Nikon, sempre utilicei, desde que utilicei a primeira vez de meu pai, que era unha Kodak, hasta que pude fazer un camiño que era Nikon, e sigo utilizando Nikon, e meu neto utiliza Nikon tamén. Que prefire, a fotografía blanco e negro ou a de cor? A mí, sinceramente, gusta máis a blanco e negro. Que pasa? Moito de cousas que o color reflexa realmente que ti ves cos ollos. O blanco e negro nunca existe o blanco e negro. O que nos falamos de blanco e negro é a escala de grises. O negro na fotografía non existe, o blanco tampouco. Existe unha escala de grises. Desde un gris moito ao blanco hasta un gris moi oscuro hacia o negro. Pero nunca, algúns termos chegan a ser en blancos e negros. Entón, a naturaleza, por exemplo, me gusta a naturaleza o color, porque realmente ves os colores das flores, os colores das árbores, o sea, das follas en outono, cando caen no suelo, que son medio amarillentas, bonitas, o sea, pero para a vida de que persoas, caras, corpos, e iso prefiero o blanco e negro. De cal dos seus traballos está máis orgulloso? De cal dos meus? Traballos está máis orgulloso? Pois ningún. Porque ainda non conseguí con a fotografía que algún día quero conseguir. O sea, todas son bonitas para mí, pero normalmente sempre faz algo mellor que supera. O bonito da fotografía é que sempre, ao longo do tempo, vas facendo outras fotografías que che gustan máis, que non deixan de dicir que sean as outras peores, senón que teñen outras cousas.
non faría. Eu faría todo tipo de fotografía. Ahora, que me guste máis unha que outra, eso é outro tema diferente. Cal é a fotografía que te gustaría tomar que non pudedes captar? A que ainda non encontrei. Usa algún tipo de programa de intervención fotográfico? Vamos a ver, hoxe, tal como está a fotografía digital, casi, queres enviar un email, queres facer un retrato, que queres dar unha textura diferente, que hai cargos que te dicen, pues quero que a silla esta que está encima, pues desaparezca que esté pues ali ao lado da ventana. Entón, teño que usar algún programa fotográfico que poda eliminar esa silla de encima e transportada ao outro lado. Eso non se fai ca cámara, para ser un programa fotográfico. Cabe, hai centros de programas fotográficos de retoque. O máis completo, Photoshop. Pero o problema que o Photoshop son aqueles que se utilizan os que se dedican realmente a vender a fotografía. A vender a fotografía, o sea, unha fotografía, un profesional de fotografía que fa a fotografía dun enlace de boda, ou de un acontecimento, ou de un reportaxe, normalmente é raro que utilice Photoshop. Este tipo de Italia mellor, a muller gusta moito que les quiten as arrugas, porque parece que non son máis jóvenes, pero bueno, na realidade é a que hai, a arruga está a arruga. Había un modisto aquí en España que dice que a arruga é bella. Hubo unha temporada que utilizábamos roupa casi sin planchar. Por que? Porque era un fenómeno, unha postura, e sabes que en esta vida, se eres un crack de algo, abres a boca e depois o que está a tua alrededor, xa a todos les gusta. Teña que enseñar o que é o que haxe. Aí deste xeito. Para rematar, uns breves consellos para os que teñan a mesma pasión como vostede e que desexen entrar neste mundillo. Non sei ir pouco a pouco, non acelerarse na fotografía, é un tema que hai que ir moi pouco, hai que experimentar, hai que facer unha fotografía que a un principio cree que lle gusta, vai por vai evolucionando e vai buscando outro tipo de fotografía, vai buscando a mellor irase a hacer unha fotografía máis ben comercial, ou unha fotografía máis ben de... a mí me encanta, por exemplo, xente que anda por un fotografía das guerras. Non me gusta das guerras, non que é unha fotografía en movimiento, unha fotografía en acción. Me gusta menos a fotografía das casas, porque sabes que están aí. Este teu castillo. A mí gusta a reportaxe, a fotografía de reportaxe. Entón, cada un é un mundo diferente. O sea, a meu neto gusta moito, creo que vamos a representar na fotografía o que unha persoa ou algo fai. O sea, se unha persoa está usando unha rede, lle gusta que ver. E na fotografía expresar que as maus do rodeiro están na rede, porque a persoa en sí non significa o que é o que fai.